Un cóctel explosivo que nos traen los jinetes del trópico. Apretadiños, trata o pulpo con cariño. Ela non me ve, eu estou naxexando. Teño que acercarme, pero non sei moi ben cando. Tal vez ti non te fixas en min. Na feira non hai outro como a min. Jinetes del trópico. Eu namoreime dunha pulpeira. Cortouseme a fala, compreche un par de pulpos pra levar a miña casa. Entón dinme a volta e non lle temín a nada. Tinche un bico e cruzácheme a cara. Vaya muller, que temperamento. Ibache a pedir unha ración de cachelos. Pois nada, xa marcho co rabo entre as pernas, esperando que algún día se cumpran os meus anhelos. Iremos sin faroles. Eu namoreime dunha pulpeira. As mellores historias comezan cun non. Eu namoreime dunha pulpeira. Aquel tipo levaba pouco pimentón. Eu namoreime dunha pulpeira. Cambia no peso, dedos de frente. Eu namoreime dunha pulpeira. O mellor partido que hai en Ourense. Los jinetes del trópico, sí señor. Vou me poñer por aquí polo medio. Toñito, Que tal, Lucía? desde 2015 dando guerra, non? Efectivamente, bueno, primeiro que nada, moitas gracias a ti porque estamos mirando que estabas aí cantando a canción. É que eu son fans, eu creo que toda Con moitas Galicia sabe ganas. a letra, non? É que Sí. isto nace con vocación de quedar e de ser casi un himno, non? Eu creo que as pulpeiras todas do Carballiño van coller a vosa canción e facela súa. Por que esta mestura de ritmos tropicais, do folclore galego? Como nace todo isto? Porque xa tedes unha lexión de fans. Sí, bueno, gracias a Deus vainos bastante ben con eso. A min sempre me gustou muitísimo a música latina. E foi como moi natural, cando me encontrei con Juan, máis con Fernando, un día aí probando, eles veñen do mundo tradicional, da música galega. Basicamente miramos que nun reggaetón, nunha cumbia, entraba o idioma galego super ben, porque ademais as vocais abertas que temos, a gran riqueza que temos na nosa lingua, De verdade que sí. quedaba Encaixan ben, non? Con ritmos tropicais. super bonito. A nós polo menos encanta, non sei, vese que a xente pois O sea, tamén nos algo lle encanta, gusta. nos tamén estamos desexando saber que concertos tedes, Juan, porque creo que tedes por toda Galicia datas pechadas, festivais, salas. Pois Salientamos así algún para convidar a xente. Temos concertiños. O máis importante que temos agora é no Festival Revenidas de Vilaxoán. Bueno, vamos compartir cartel con xente grandísima como Gogol Bordelo, como o Neno da Hipoteca. Pa nos é unha honra porque levamos admirando a esos artistas moitos anos. Sí, señor, pintan ben, non? Pintan ben. Estas citas, moitas máis datas, non? O verán, Sí. imagino que será tempada forte. Queremos invitarvos a que nos sigades nas redes sociais, que estamos organizando cousiñas, festas importantes, concertos. Todo o mundo, as redes sociais aí a mirar los jinetes del trópico. Espero que non vos pase como en Portonovo, Fernando? Que estas datas sexan máis tranquilas, estes concertos. Que pasou? Sí, De todo. A verdade é que en Portonovo pasounos de todo. Chegamos co equipo, montamos todo co equipo de son, estábamos para probar 15 minutos antes de tocar,
e resulta que o equipo non funcionaba. Estábamos a estrenar ese día e non funcionaba, entonces, claro, e Juanito puxose a chamar a un colega e tal, fomos por un equipo a Meaño, estou 15 minutos antes de tocar. E cando estamos montando o segundo equipo, resulta que vemos baixar 2 guardias civis. Ui, Tensión. Tensión. Nós xa non sabíamos que facer e nada. Simplemente registraron a toda a xente que había na entrada, que, aínda así, gracias a Deus quedanos ali, despois viñeron e foi un Ainda lle deu festival máis moi bon. emoción, non? Sí, a verdade é que sí, a verdade. Fixestes unha performance total ese Tocamos día. 1 hora e media máis tarde, pero houve xente e pasámoslo moi ben, fixemos unha boa festa. Pois facendo boa festa sempre los Jinetes del Trópico na nosa lingua, con ritmos de todo o mundo. Moitísimas grazas por vir a Bamboleo, compartir o vosso talento con nós. A Estaremos todos moi vos. pendentes de vos e que teñades unha xira moi exitosa. Moitísimas grazas, los Jinetes del Trópico. Moitas gracias. Vémonos por toda Galicia, pero agora vinde conmigo, por favor. Por aquí, para esta mesa que temos por aquí preparados, pois eu chamaríalles instrumentos de tortura.